Estamos nunha das vosas fincas, agora mesmo debería estar chea de plantación, pero non hai nada. Tiña que ter todo o millo nacido. Tiñamos pensado vir fresar o do ano pasado e xa non nos dou tempo. En unha noite xa estaba máis de mitad da leira fozada e desde aquela veñen todos os días, é imposible. Ainda entrou hai 3 ou 4 días. Desde doble reforzo. Claro, pois senón xa non tiña nada na horta. Eu pensei que tiña medo o campo hasta onte. O can tiña que escapar. O ano pasado collemos 2 tractores de millo e este ano comeríanos os 2 tractores e manteríamos nós a manada que temos aquí. Nos invaden, porque isto, como vedes, é en pleno centro do pueblo. E agora mesmo estamos nunha das leiras que, polo momento, ide salvando. De momento. Pero, bueno, a ver, esta leira o bo que ten é que tanto a un lado como a outro pois temos cierres de outras hortas, outras casas, entonces xa aproveitamos os laterales que xa estaban cerrados e nos cerramos o frente e a parte traseira. Mellor que non entres, non? Porque entonces doblamos o lomo para nada. A ver, nós somos 2 chavales de 30 anos, sabes, que gustan. Xa pouca xente nova hai que lle guste o campo, entonces queremos que non morra isto. Entonces, pero desta maneira imos ter que deixalo porque é nos imposible.